Literatura. En 1954, Carballo doutorouse en Madrid cunha tese na que estudaba 9 figuras relevantes da literatura galega contemporánea. Anos despois, no 63, empezou a edición do que é a Historia da literatura galega contemporánea, que é a maior sistematización das nosas letras, feita ata o momento. Dos anos en que fun seu alumno na Facultade de Filosofía e Letras da Universidade de Santiago, lembro con especial cariño a materia que nos impartía de literatura galega moderna, nun momento en que estaba esgotada a primeira edición da Historia da Literatura e aínda non aparecera a segunda, na que o século XIX engadía os autores anteriores a 1936. Pero realmente o Manuel era el. Pasaron moitos anos, pero nestes momentos aínda lembro, aínda me maravilla como explicaba a figura de Rosalía, tanto a biografía como a produción literaria, e sobre todo lembro a paixón con que explicaba figuras das nosas letras, da nosa cultura, que el tratara e que moito admiraba.